O capítulo da Orde da Ameixa estreou este ano localización. A cita celebrouse no Pazo da Golpelleira en Vilagarcía despois da ruptura entre a directiva dos parquistas de Carril e a confraría. O que non cambiou foi a esencia do acto no que se nomearon as novas donas e cabaleiros que xa son membros da Orde. Falar de Ameixa é falar de Carril. É un selo da vosa identidade, é un selo inconfundible de Galicia, aquí e fora de Galicia. Unha xoia que nos conquista polo seu sabor, que impulsa a economía do noso territorio e, por suposto, a un turismo vencellado á gastronomía. Que máis podemos pedir deste produto estrela? Pero se podemos disfrutar cada día deste manxar nas nosas mesas é gracias ao voso traballo de parquistas. Ademais da conselleira de Vivenda María Martínez, vestiron por primeira vez a súa capa Milagros Señoráns da Confraría dos Viños Rías Baixas e Juan Andrés Pérez, capitán marítimo de Vilagarcía. Ademais, nomeouse a Carlos Romero, parquista xoven, a Santiago Fernández, parquista de honra, e a Ameixa de Prata foi pro Pazo da Golpelleira. En canto a Ameixa de Ouro, recaeu nos Mozos de Arousa. O conselleiro de Educación, Román Rodríguez, exerceu como gran mestre por delegación do presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda. Celebrar o traballo que se leva feito durante moito tempo para potenciar a Ameixa de Carril. O dicía o presentador, o dicía moi ben. Hai características do territorio, a paisaxe, o clima, a topografía, que fan que unha zona sexa diferente da outra. Se España é un microcontinente, Galicia é un microcontinente tamén en si mesmo. As características da ría de Arousa son diferentes ás características da ría de Ribadeo ou da ría de Vigo. E aí está o acerto, e aí está a clave de asociar pois, un produto que por as súas características climáticas, xeográficas, permite que aí se dé mellor que en ningún sitio. Non hai mellores ameixas no mundo que as ameixas de Carril. Ademais do acto da Orde, o evento completouse cun show cooking en directo con degustación da ameixa de Carril a cargo de Miguel Mosteiro e cunha comida no propio Pazo.